A Praza Maior de Meira regresará este domingo 25 de agosto ao século pasado ca recreación da malla tradicional do rural galego. Máis de 70 veciños desenvolverán ese traballo ao longo de todo o día. Porque necesítase moita mão de obra. E despois os visitantes que queren tamén realizar algún traballo, porque hai xente que incluso xa o fizo varios anos e sinte nostalgia por volver a facelo, pois damos a oportunidade tamén. Será grazas á 22ª festa organizada pola Asociación Amigos da Malla de Meira, declarada de interese turístico galego desde 2006. De feito, é pioneira na nosa comunidade e amosa a evolución que experimentou este traballo agrícola. A máis antigua, pois o máis antigua é a malla con malles, que su contará de casi un século para atrás. E pois temos outro tipo de máquinas que é con motor e de granadora, que terá uns 80 anos máis ou menos. E despois hai ainda outro tipo de máquina que xa movía un tractor, que xa mallaba e limpaba o grao. A Festa da Malla foi presentada nos Xardíns da Deputación. A vicepresidenta segunda gabou o labor da asociación para manter esta tradición. Por saber conxugar perfectamente o que é a nosa historia, a nosa cultura, a nosa tradición con momentos lúdicos, festivos e da actualidade, que ademais esta combinación fan posible a dinamización da economía dun concello. O organismo provincial colaborará co barco Muralla que atracará durante toda a fin de semana nesta localidade para dar a coñecer o patrimonio natural da provincia e cunha exposición de traxes rexionais dos fondos do Centro de Artesanía de Seño. O programa festivo inclúe tamén unha mostra de maquinaria antiga e degustación gratuita de buñuelos e viño a 1:30 da tarde. A xornada rematará ca tradicional queimada.